13 millóns de euros, ese orzamento co que contará o Concello de Poio neste 2021, unha cantidade que supón un aumento do 2,4% con respecto ao ano anterior. É o orzamento máis alto, digamos que da historia de Poio. Poio é un concello en crecemento tanto demográfico como económicamente, un concello dinámico, e que, polo tanto, normal é que os orzamentos vayan medrando ano a ano. Outra cuestión importante a destacar é que o ano pasado había digamos que gastos de exercicios anteriores que supuñan 400.000 euros e que no ano 2021 non temos ese lastre, por decirlo de alguna maneira, que nunca foi unha cuestión que nos preocupara no sentido de non poder pagalos ou de non poder facer frente a eles, pero que sí que supuñan 400.000 euros do orzamento que xa estaban gastados antes de empezar. O Concello de Poio volve a apostar un ano máis pola conselación de tasas e impostos. Por outra banda, o Goberno local destina ao apartado de investimentos case 600.000 euros, o que se traduce nun incremento do 14% en relación ao ano 2020. Ademais, neste documento inclúese tamén unha inversión de 140.000 euros para a redacción de proxectos que se pretenden levar a cabo a través de fondos europeos e estatais. Xa temos moito traballo feito neste sentido, xa estamos en Poio executando fondos europeos e creemos que vai a ser unha importante oportunidade, unha fonte de ingresos importante, tanto o plan de mobilidade que temos desenvolvido como esta agenda urbana que ven a complementalo e que nos vai a permitir, sen dúbida, acceder a moitas actuacións, poder financialas con fondos europeos. Como non podía ser de outro xeito, estes presupostos están marcados pola crise da Covid. Por iso, o Concello de Poio destinará 1,2 millóns de euros para o Departamento de Servizos Sociais. Son uns orzamentos moi realistas, primeiramente, como se decía, para garantizar o gasto corrente e a prestación dos servizos, e tamén son moi realistas porque están adaptados a ese contexto que estamos a vivir por mor da pandemia. É unha situación sanitaria moi difícil, pero tamén económicamente unha situación crúa, e aí a prioridade do Concello vai a ser seguir estando do lado das persoas que peor o están a pasar. Segundo informou o concelleiro de Facenda, os orzamentos contarán con varias partidas abertas, as que se irán engadindo as conseguintes subvencións e achegas que se vayan recibindo ao longo de todo o exercicio.